Benvidos. Iniciamos unha nova edición de Lugo de Norte a Sur cos contidos que de seguido pasamos a comentarlles. Sumario e comezamos. Máis de 600 gandeiros procedentes de toda Galicia asistiron a pasada fin de semana en Lugo a Asamblea Xeral da Asociación Nacional de Criadores de Gando Vacún Selecto da raza rubia galega, a Cruga. Comezou a primeira fase dos traballos do plan de obras que se executarán no municipio de Chantada para saldar a débeda do canon hidroeléctrico. O Goberno Municipal de Lugo aprobou un novo modelo organizativo na Policía Local que conta co rexeitamento dun sector do corpo. Membros da Fundación ANADE e alumnos da Escola de Imaxe e Son de Lugo mantiveron esta semana un encontro co cineasta Imanol Uribe. A Asociación Nacional de Criadores de Gando Vacún Selecto da raza rubia galega, a Cruga, ten rexistradas máis de 2.800 explotacións en Galicia. Delas, preto de 2.000 están en Lugo. Na nosa provincia atópase a maior parte da produción de rubia galega. A Asociación de Criadores celebrou a pasada fin de semana en Lugo a Asamblea Xeral, que seguiu a nosa compañeira Elena Rodríguez. Estamos no Pazo de Feiras e Congresos de Lugo. Ata aquí achegáronse hoxe máis de 600 gandeiros que asistiron á Asamblea Xeral que celebra a Asociación Nacional de Coidadores de Raza de Rubia Galega. Durante a Asamblea, a Cruga fixo balance das actuacións levadas a cabo no exercicio 2008. Entre elas, o presidente da asociación destacou as vantaxes que suporá a creación do centro de recría da Granxa Gaioso Castro para a mellora da raza da rubia galega. Trataron os temas das cuentas, da recría que temos na Granxa de Castro en convenio coa Diputación. Tratamos da expansión da raza, que éramos unha asociación nacional e que tiñamos que expandila tamén fora de Galicia, da compra da recría aos gandeiros e logo dos campos abertos e dos proxectos que temos para este ano de cara á asociación. Desde o meu punto de vista, creo que de moitos gandeiros é excelente, porque temos un banco de novillas importantísimos para exportar, para tanto a outras comunidades autónomas de aquí de España, como incluso para o estranxeiro, para Brasil ou para Venezuela, aínda que hai, o fuerte, digamos, que é a comercialización de semen. A vicepresidenta segunda da Deputación, Lara Méndez, anunciaba a pasada fin de semana nas xornadas de unións agrarias de carne vacún que o organismo provincial continuará apoiando o sector gandeiro, porque, segundo dixo, a vaca é o ladrillo de Lugo. Vexamos o que opina xente do sector ao respecto. O sector da ganadería en xeral é o que é a industria que hai en Galicia. Outra cousa é que non veña tanta carne de outros países que miren de promocionar a carne que temos aquí, non? Non é o mellor momento para falar de que dun momento bollante, dun momento de prosperidade. Pero, con todas as axudas que temos e amparándonos sobre todo na nosa calidade, confiamos salir adiante, salir desta crise que nos afecta a todos. Rubia gallega son os que temos nós que amamantamos. Os de ternera gallega son os criados todos así a cebadeiro, como se dice, que non ven a leite solo un mes. E iso é o que queríamos nosotros, que estuvo debatindo aí un pouco que diferenciar a nosa raza. Trasladámonos ata a explotación de Marcelino en Friol para comprobar de cerca o entorno no que se crían as 50 reses da súa explotación familiar Casa Carreira Vilariño. Marcelino amosounos cales son as mellores cualidades dunha boa rubia galega. Se trata de que a perna vaya máis ou menos, esta non é das máis millores, pero que vaya en bon aplome. Bien, segundo, que teña unha boa grupa, que é o que se chama aí a parte de atrás. Bien. Terceiro, que teña por aquí a que lle chamamos aquí os podrís, que seña bastante boa e logo, que non señan destas vaquiñas metidas. E logo, que teña tamén unha altura adecuada, que non señan canto máis grande a vaca, mellor facilidade de parto ten, e mellor crías trae. Dende o seu orixe, a rubia utilizouse como animal de tiro na agricultura. Hoxe, as súas excelentes cualidades e a evolución de raza convértena en raíña da mellor produción cárnica de Galicia.
En Chantada comezaron as obras do plan do canon hidroeléctrico. Esta primeira fase inclúe traballos de mellora e acondicionamento de viais na zona rural que supoñen o investimento de máis d'1 millón de euros. A reurbanización do polígono industrial dos Acibros e o saneamento do núcleo de Viana están incluídos neste proxecto. O proxecto de rexeneración de 15 camiños rurais incluídos neste plan acometerase durante os meses de maio e xuño, tal e como anunciara o presidente da Deputación no mes de febreiro. Nestes momentos, as vías nas que se está a traballar son tres. Dous que enlazan a localidade de Vigo coa de Paderne e outra que comunica Paderne coa do Ascentas 13. Llega hasta aí, hasta Paderne, y después desde Paderne tenemos las otras que van a Vigo de Mariz. Está muy mal estado, esta está muy mal estado. Ya la veréis vosotros cómo está, toda llena de baches, y ahí abajo está peor. Pois non sei o tempo que levan estes, pero xa empezaba a estar desarreglada cando saliu cando entrou o alcalde. E agora xa leva tempo. Eu xa andar arreglando. Claro, estamos contentos que antes non había máis que auga, culleiro, pedras. Eso era todo unha cousa horrible, pois agora estamos de carteras. Con este plan de obras, o equipo de goberno provincial de Lugo salda unha das principais débedas históricas que viña arrastrando con Chantada dende fai 18 anos. Un esforzo económico que en 3 anos vai a supor o investimento de 5 millóns de euros. Hai moitísimo tempo que era necesario, sí. Penso que leva moito tempo e que houve un señor na Diputación de Lugo que o tuvo totalmente agachado e que me parece que xa é hora de que o poñan en funcionamento. É algo que tiña que entregársenos, por lo menos á zona de Chantada, porque era noso prácticamente. Paréceme que hai un cambio e ese cambio pois pode ser satisfactorio para todos. O plan inclúe outros proxectos como o saneamento do núcleo de Viana, a reurbanización do polígono dos Acibros, a reforma das instalacións do campo de fútbol de Sangoñedo, a praza de Abastos ou a adquisición de terreos para a creación da nova depuradora de augas residuais. A Diputación está cumprindo totalmente con Chantada porque, aparte do compromiso do canon, hai unha colaboración mutua e está prestando servicio gracias ao cal pois moitas das necesidades que non poderíamos, debido a que non hai fondos, pois asume esa Diputación Provincial. O organismo provincial continuará colaborando co Concello de Chantada, sobre todo nun momento nos que as arcas municipais non pasan pola súa mellor etapa económica. A finais do pasado ano, o Goberno Municipal de Lugo aprobou un novo modelo organizativo da Policía Local e a súa adaptación á Lei Autonómica de Coordinación de Policías Locais que conta co rexeitamento dun sector do corpo. Como noutras ocasións, saímos á rúa na procura da opinión dos cidadáns.